esta quinta edición do Foro Bianual FED que organiza a Asociación Galega de Deseño. Desculpade a miña voz, pero levo arrastrando así un pequeno catarrillo. Desde a directiva queremos trasladarvos o noso agradecemento por esta boa acollida que tivo o evento este ano, que as entradas dos ovaderos, por exemplo, se esgotaron na primeira semana. Temos un aforo bastante interesante, así que estamos moi contentos desta boa acollida. Esperemos e agardamos que disfrutedes de todas as palestras que se van a expoñer aquí, que entre todos aprendamos un pouquiño de cada un, non? Quero expresar especial agradecemento á Xunta de Galicia e á GADIC polo apoio que nos ven dando desde o primeiro FED que organizamos dali no 2010. Tamén ao Concello de Santiago e ao Auditorio de Galicia por ofrecernos este espazo onde vamos desenvolver todas as conferencias de tarde, e á Fundación Didac, que é onde estamos desenvolvendo os obradoiros matinais. Este FED, ademais, fíxose coa colaboración de empresas como a Axencia Gráfica, Axeitos, Fedrigoni e Serilúa. Como non, tamén co apoio das escolas de deseño que este ano teñen un pequeno espacio para mostrar os seus proxectos fin de grado. Por cortesía de Gaín, ademais, contamos con dúas publicacións que se ven desenvolvendo no programa Deseño para a Innovación, co que colaboramos desde a DAG. Entregaremos despois aos relatores e relatoras desta tarde un exemplar de cada un deles. Sen máis, eu pola miña parte xa vou dar paso a Jacobo, que é o director da Axencia Galega de Industrias Culturais da GADIC, para que diga unhas palabras. Moi brevemente, moi boas tardes a todos. Benvidos a esta xornada inaugural do FED de 2019, esta quinta edición, que, como decía, pois ten un aforo moi grande, está moi ben. Quero darlle, en primeiro lugar, os parabéns á Asociación de Deseño, a DAC, pola iniciativa, e, por suposto, que imos facer, o que ides ver aquí, son xornadas tamén de aprendizaxe, de innovación, de encontro profesional, pero tamén unha parte que me parece moi importante, como é todo é darlle a visibilidade a un sector tan importante para o sector cultural e comunicativo. A existencia de asociacións potentes é moi importante tanto para a relación coas administracións no diálogo, creo que é importante para as dúas partes, pero tamén para o exercicio profesional, tanto no ámbito no desenvolvemento artístico como tamén nas condiciones de traballo. Por iso considero que o traballo que ven facendo desde 2006 a DAC é moi importante, cada ano con máis actividade, con máis apoios, o cal é digno de mención. En Galicia temos agora mesmo un panorama de deseñadores que están tendo recoñecementos tanto na nosa terra como fora, e é verdade que os nomes moitas veces non son coñecidos polo público xeral, pero sí que teñen unha presencia no noso día a día moi importante. Moitas veces o traballo que facedes e a imaxen que transmitimos é o que a xente ve de nós do que estamos facendo. Da edición deste ano, comentábamos antes que é moi interesante tamén a parte de incluir as escolas de deseño, no sentido de que en outras actividades que tamén apoiamos, tamén o facemos, a relación entre os estudantes dos últimos anos e a xente que estades no día a día no ámbito profesional é moi importante para que eles, sobre todo, vexan a problemática real do día a día do voso traballo, e creo que iso lles fará avanzar e ter máis posibilidades de ter emprego no futuro. Pola miña parte, nada máis que darvos os parabéns a todos os asistentes, a asociación outra vez pola organización, e desexar que as xornadas que vai haber tanto hoxe pola tarde como o resto de fin de semana pois sean moi productivas, e despois nas conclusións que saquedes pois teñamos máis actividades e máis presencia tanto das administracións públicas como sobre todo de vos, tanto na xornada como na actividade dos sectores da cultura e da comunicación. Moitas gracias, Jacobo.